Algo que podería parecer tan sinxelo como inscribir un neno nunha ludoteca converteuse para Iria Novegil nunha batalla polos dereitos do seu fillo. Nos enteramos que había un campamento de verano en el Ayuntamiento de Pontevedra y mi sorpresa es cuando llamo que me dicen que bueno, como un lleva pañal y tiene una condición de que Gael es autista, como que me dijeron que no iban a tener medios como para poder atenderlo. Seu pequeno chámase Gael, ten 3 anos e medio e ten diagnosticado o trastorno do espectro autista. Precisa dunha atención especial que, segundo asegura a súa nai, no campamento público Concilia Verán, organizado pola Federación de Asociacións de Nais e Pais de Centros Públicos, en colaboración co Concello de Pontevedra, lle negaron. Bastante escapista, es verdad que necesita como que tenga una persona cerca, un cuidador, también para apoyos en algún tipo de las actividades, para poder ayudarlo, y tema cambio de pañal. Y me dijeron que no, que Gael estaba dentro, pero que en las mismas condiciones que el resto de los niños. O sea, un monitor por cada 10 niños. Iria relata que os organizadores explicaron que non tiñan recursos para sumar un monitor ao seu equipo. Tras varios intentos de contactar co Concello, mantivo unha reunión co edil de Benestar, Marcos Rey, que lle trasladou que este ano non era posible atender esta demanda. En una inclusión no real. O sea, yo creo que la inclusión real necesita más dinero, más inversión, y es algo que creo que por el dinero no se quiere hacer. Porque es que si no, no veo otro motivo. Porque si le ponen un cuidador y adaptan las actividades a los niños, ¿cuál es el problema? O vindeiro luns Gael comezará nun campamento de verán organizado polo Concello de Marín. Aquí sí atenderán ás súas necesidades. Pero, segundo explica esta pontevedresa, non é a primeira vez que ten que dar batalla para defender os dereitos do seu fillo. O vindeiro curso cambiará de colexio despois de que o seu último centro se negara a reforzar o persoal de apoio. Yo no me siento ni derrotada ni nada, yo tengo que ver el bienestar de mi hijo, pero ¿quién le explica a sus compañeros que el año que viene Gael no está en la clase? ¿De qué forma esos niños son los futuros políticos, doctores, terapeutas, forman la sociedad? ¿Y por qué dicen que existe esa inclusión cuando no es una inclusión real? Eso es una exclusión. O sea, te arrinconan hasta que tú te vas. A falta de recursos é a principal traba que se atopan estas familias, non só na educación, a sanidade e tamén outro servizo que consideran deficitario para as súas necesidades.